dos agasallos. Por lo tanto, a campaña de Nadal, como sabedes, bueno, en torno a esta campaña, máis a campaña de primavera, gravita todo o que é esa faceta do colectivo de comerciantes da Estrada. A campaña comeza hoxe e remata co sorteo de todos os agasallos o día 2 de xaneiro. Plan Municipal de Prevención e Defensa contra o lume baséase nun estudio intensivo da realidade territorial e social do concello estradense, incluindo tanto os condicionantes naturais como tamén os humanos. O plan recomenda a posta en marcha de actividades de educación e divulgación, así como fomento do asociacionismo e a conciliación de intereses entre propietarios forestais e axentes do entorno rural. Aproximadamente unha trintena de motos dos anos 50, 60 e 70 pertencentes á colección privada do establecemento estradense Motos Vilariño daránse cita no recinto feiral da Fundación para cautivar os amantes e profanos do motor. Todos os exemplares desta colección funcionan con gasolina e foron restauradas polo propio taller familiar que Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 € o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo.